Hai lugares onde latexa o corazón dun pobo, onde a memoria tórnase corpo e espírito. Aquí, no centro Galicia de Bos Aires, consérvase un tesouro invaluable, unha importante parte do legado de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Castelao, o noso guieiro. O Centro Galicia custodia algunhas das súas obras fundamentais. O Sempre en Galiza, editado en 1944 pola editorial As Burgas do Centro Orensano. O Sempre en Galiza non é só un libro, é o piar do pensamento galeguista. Nel, Castelao plasma a visión dunha Galicia ideal. A súa arte tamén vive entre nós. A derradeira leición do mestre, un dos maiores símbolos de identidade galega e da nosa memoria. Pintouno expresamente para a homenaxe do 17 de agosto de 1945 no Centro Orensano, dedicado a Aleixandre Bóveda, o seu amigo, o mestre, o político galeguista. Un día chegou a esta beira do Atlántico como fillo pródigo na procura de refuxio. Aquí, en Bos Aires, Castelao atopou unha segunda patria, unha Arxentina que o acolleu. Mais el nunca deixou de mirar cara ao mar, cara a esa Galicia que levaba na alma. E foi aquí tamén no centro gallego onde Castelao finou o 7 de xaneiro de 1950, lonxe da súa terra, pero preto do seu pobo. Castelao foi un home polifacético, médico, debuxante, escritor, político, pero por riba de todo foi un galego comprometido coa súa terra e a súa xente. Cando faleceu, a revista A Nosa Terra dedicoulle un número especial, testemuña da dor e do recoñecemento que a súa partida xerou en toda a galeguidade. A nosa hemeroteca conserva as publicacións periódicas dos centros provinciais que documentaron a época e as estamos digitalizando. El Orensano xa está disponible en PDF para consulta online. Neste 2025 que remata, ano Castelao, organizamos na Sala Seoane unha exposición especial coas pezas do patrimonio que conservamos no centro. Pezas únicas procedentes dos centros provinciais dos que o Centro Galicia é herdeiro. Un legado vivo no que traballamos por preservar para que as futuras xeracións coñezan, valoren e celebren a obra e a figura de Castelao. Na Sala Castelao do terceiro andar da sede social pódense contemplar obxetos únicos e persoais, así como algúns dos seus debuxos e, por suposto, a derradeira lección do mestre. A coordinación das visitas realízase a través do correo electrónico ou presencialmente no centro. Achégate á Biblioteca Rosalía de Castro e coñece o arquivo histórico do Centro Galicia para consultar os materiais bibliográficos e impresos. Castelao non é o pasado, Castelao é o futuro.